A verdade é que é moito máis fácil dubidarse sobre se che van dar o premio ou non que esperar a recibirlo. A verdade é que levo todo o rato aí nesa butaca como un flan. Por eso, selle a americana a Mariana e a Fran, grandísimos compañeiros de mestra, para poder tomar un pitillo e rematar isto. Outra cousa, non trouxen nada preparado. A verdade é que recordo dende no viño a primeira vez que actuei aquí, non? Co Don Juan, que dirixía Tito Sorei. Recordo subir a este escenario fai casi 11 anos, unha cousa así, e alucinar, non? Pensar en, ostras, estás no auditorio, o vaso principal. 10 anos, 11 ou 12 despois, pois, cun Goya, cunha carreira que está, bueno, comenzando, e a vez tamén fortalecéndose, amosando que o traballo trae consecuencias, pois agradece moitísimo estar aquí. Quero agradecer a Deputación e o Festival de Cine o apoio que fan o cine, a nosa profesión, que realmente sitúa Ourense en un lugar. Creo que coñecer as cidades e os lugares dende un punto de vista cultural, neste caso que a xente se achega a Ourense, os equipos de rodaxe, o público, dende unha perspectiva cinematográfica, é algo que vai nos traer cousas positivas a todos nós. Tamén quero aproveitar este momento para falar das orixes, non? Eu sempre estás a Leria, sobre se son de Sober, ou son de Ourense. Hai un 50% da miña sangue que foi cousa da miña nai e la de Sober, pero hai outro 50% da miña sangue que é de meu pai, e eu aproveito porque sempre me está tirando da orella, que non recordo, nunca dis nada desto, nunca te acordas, que se Ourense, que se Sober. Pois aproveito para dicir tamén, para mandar un bico xigante, o 50% da miña sangue, do meu sangue, perdón, que Casardeita, Ramirase, Celanova, non? Papá, está feito, xa non vou dicir nada.